terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Por algunha razón que eu ignoro, Manuel María era un namorado de Vilalba. El realmente era un vilalbés adoptivo. Que o que lle encantaba da nosa vila, pois non o sei exactamente, pero dende logo el foi en gran medida o responsable da creación da Terra Chá como espacio ideal, como espacio literario, pero tamén como espacio social e político. E Manuel María ten unha importancia que fai que mereza que a Casa de Cultura leve o seu nome. Del lembro sobre todo a súa presencia, a súa voz, ese aspecto de boi pousón, de home tranquilo, que por outro lado engaiolaba as mulleres que sempre entornaban a vista o seu paso. E, bueno, creo que Manuel María efectivamente merece elevar o nome, a Casa de Cultura merece elevar o nome de Manuel María.